A pesar de non recibir ofertas na primeira fase do concurso de liquidación, Tenesi Proboté aínda pode salvarse. Segundo informan dende a CIGA, dúas empresas estarían interesadas en facerse coa fábrica do Grove. A primeira delas xa fixeron oferta pola factoría de Mos na primeira fase de liquidación. E ese, sería, como digo, un proxecto un pouco a medio plazo, porque nese proxecto que queren reformar o que é toda a empresa, e aí, o que é todas as obras de reforma, levarían, nos calculamos que como mínimo un ano. A outra empresa interesada en ambas fábricas é un grupo valenciano. Neste caso, mantendo case todos os postos de traballo. É unha oferta con un proxecto de continuidade, é dicir, con este proxecto a fábrica xa non pecharía, seguirían traballando igual. O número de traballadores con respecto á oferta inicial é considerable, vale? Aquí se garantirían 51 postos de traballo no Grove e 20 en Mos. Estamos falando que dunha plantilla de 140 se están garantizando ahora mismo o 71, que sería máis ou menos o 50 e algo por cento da plantilla. Existe unha terceira empresa interesada, pero a súa oferta dependerá do apoio do IGAPE. Conservas Iglesias, ainda acabo de falar ora con el ten intención de facer oferta, pero esta oferta ten que ir ligada a que o IGAPE respalde a nivel económico o que é a oferta deles. Segundo indican dende a CIGA, agora serán os bancos e o xulgado do mercantil os que decidan que oferta escoller. A súa petición é que prioricen os postos de traballo. Porque unha cuatriplica, por así decirlo, o número de postos de traballo. Por lo tanto, eu penso que o que é a valoración social e a valoración de mantenimento de postos de traballo teñen que ser valorados tanto polo xulgado do mercantil como polos propios bancos. Dende a CIGA sinalan que continuarán traballando para que o xulgado do mercantil e os bancos dean máis validez aos postos de traballo. Ao marxe desta decisión, dende o sindicato mostran o seu optimismo coa posibilidade de que a fábrica se manteña no Grove.